A banda de música de Camaño perde o seu director. Francisco Olveira faleceu aos 92 anos sen deixar o mando da agrupación e da súa paixón, a música. Xornadas de tristeza e dor en Porto do Son Xuño na banda de música de Camaño. A formación, que conta con máis de 100 anos de historia, acaba de perder o seu director, Francisco Olveira. O emblemático cabeza da formación faleceu aos 92 anos de idade e foi enterrado esta tarde no cemiterio de Xuño. Ao longo do día foron moitas as persoas que se achegaron ao tanatorio Los Dolores para despedirse del. Un deles, un gran amigo, don Marcelino. Cabe duda de que é un día humanamente de tristeza, porque é unha persona moi querida a que nos deixa. Eu tiña moi boa relación co señor Francisco, unha relación de amistad, podo dicir. E unha das súas últimas aparicións dirixindo a banda de música de Camaño foi en Lampón, no San Mauro, o pasado 15 de xaneiro. Pero uns días antes, concretamente o domingo día 12 de xaneiro, se lle tributou unha homenaxe na Casa de Cultura de Camaño, homenaxe do cal ele non sabía absolutamente nada. Entonces, cando nos veu chegar a uns e outros, ali á Casa de Cultura, dixo ele: anda, e hoxe están aquí todos os meus amigos. E dixo: pois sí, señor Francisco, todos os seus amigos estamos hoxe con usted. E hoxe, pois tamén, todos os seus amigos, pois queremos estar aquí tamén con el, para acompañar a súa familia e tamén para testimoniarlle coa nosa presencia, pois o noso afecto, o noso cariño, a nosa estima, o noso aprecio e, sobre todo, agradecerlle o noso profundo respeto que nos merecía o señor Francisco. Deixou a súa pegada dun xeito imborrable na banda de música de Camaño, formación que dirixiu e da que formou parte dende neno. El ingresou na banda de música cando tiña 9 anos. O seu primeiro estreno, inda sin cumprir os 10 anos, foi en Muros, un viernes dos Dolores. E logo, el, toda a súa vida, pois estuvo, a súa vida foi unha pasión, foi un enamoramento pola música. El foi un home apaixonado pola música, non? E toda a vida dedicada en corpo e alma á música. En concreto, o seu compromiso coa banda de música de Camaño, na que ingresou aos 9 anos. El, logo despois de seu pai, foi director da banda de música, o seu irmán maior, José, e logo el colleu as rendas, colleu a batuta da banda de música de Camaño no ano 1968. E, polo tanto, el leva 56 anos coa batuta na man. Ata agora que pasará a súa filla Mari Carmen. El inculcoulle esa pasión, ese amor á música, inculcoulla aos seus fillos e aos seus netos. E por eso ese é o legado máis grande que nos deixa o señor Francisco, esa paixón pola música a que el se dedicou en corpo e alma. Toda a súa vida unha pasión, un enamoramento pola música, en concreto pola banda de Camaño. Toda a vida do señor Francisco foi unha entrega en corpo e alma á música, en concreto á banda de música de Camaño. E o que é moi importante, que o futuro da banda de música de Camaño pois está garantido. Familiares, amigos e coñecidos deronlle o seu último adeus a Francisco Olveira esta tarde e xa descansa no cemiterio de Xuño.